Remata o ano e con el algunhas entidades como o Consorcio Local dos Peares pasarán a ter un novo status obrigados pola nova lei de racionalización das entidades locais. A singularidade deste pobo ven dada polo seu emprazamento xeográfico no que se refire ao mapa político, un río que divide e un devir económico marcado pola construción do encoro. Entre dúas provincias, 4 concellos e varios partidos xudiciais, esta demarcación conta oficialmente cuns 300 habitantes, a meirande parte emprazados no que sería territorio dos concellos da Barrela e da Peroxa. Rexido dende 1998 por un consorcio formado por estes dous concellos e mailos de Pantón, que o preside actualmente, e o de Nogueira de Ramuín xunto coas deputacións e a Xunta. As súas particularidades son obvias e agora preséntase unha nova dimensión. Aínda non está de todo claro, pero o Pleno solicitou a tutela directa da Xunta de Galicia, perdendo así a autonomía total, pero tentando conservar as competencias dos 4 concellos na medida do posible. O alcalde de Carballedo achéganos un boceto do futuro organizativo de aceptar a Xunta a proposta do actual consorcio. Agora, coas novas leis que están en vigor, pois teñen que pertencer a unha administración. Neste caso, pois, podría ser a Diputación de Lugo, a Diputación de Ourense ou tamén a Xunta de Galicia. Entón, pois, nós tomamos unha decisión que preferimos que este integrada na Xunta de Galicia e que funcione como se viñan facendo hasta estas datas, con unha delegación por parte da Xunta nos alcaldes dos respectivos municipios que integran ese consorcio durante 2 anos, cada vez un, que vayan rotando nesa presidencia e seguir funcionando ao menos dun xeito similar ao que estaba sucedendo ata de agora. Bueno, o consorcio é algo que está aí, pois eu creo que é conveniente seguir mantendo, porque temos xa unhas instalacións, temos unha infraestructura que tampouco vamos a deixala en desuso, e que, bueno, que presten uns servicios que, lóxicamente, habrá que ir mellorando pouco a pouco. A presidencia do consorcio correspondíalle a cada un dos 4 concellos dunha maneira rotativa bianual. Lóxicamente, claro que perde algo de autonomía, porque esa administración marcará as directrices, pero, bueno, o que temos falado é que se manteña máis ou menos dun xeito similar. Tampouco o sabemos dun xeito definitivo, non? Porque tampouco sabemos de xeito definitivo que a Xunta, ao menos oficialmente. Bueno, entendemos que sí, porque as conversas que tivemos, o que tivo o presidente, neste caso que é o señor alcalde de Pantón, pois son positivas, e, bueno, pois é un pouco o que hai. O Consorcio dos Peares ten un orzamento de algo máis de 80.000 euros anuais que se destinan case exclusivamente a gastos de mantemento case permanentes. Peares conta cunha sede deste consorcio e diversos servizos como a todos os núcleos de certa entidade, onde se destina este orzamento. O pago dun persoal que está, por certo, tamén en xornada, non é dos máis importantes. Creo recordar que costa 13 ou 14.000 euros ao ano para recoller as peticións veciñais e transmitilas ou vehiculalas ao resto dos concellos, sexa por vía telemática ou ben por outros medios. E despois úsase tamén para o mantemento de depuradoras que costan do orden de 7-8 mil euros anuais, porque hai un convenio coa Diputación de Ourense onde esas depuradoras hai que mantelas. Úsanse para soster o centro de saúde, hai que pagar a limpeza, hai que pagar a electricidade, hai que pagar o mantemento en xeral, calefacción, todos os gastos que acarrea o mantemento dun centro de saúde. Despois está o secretario do consorcio, que nestes momentos amortizouse esa plaza, porque, bueno, tiña un custe de 15 ou 16 mil euros ao ano, partía unha exageración non polo custo do secretario, sino nun orzamento de 85.000 euros, pois xa só nese capítulo, pois gastábase moito dinheiro. En definitiva, o investimento do consorcio é mínimo, dos orzamentos, pois tamén hai un crédito que se pediu no seu momento para facer unha playa fluvial, que o consorcio tuvo que cofinanciar, había unha subvención do AGADER e houve cofinancialo. A playa fluvial
desde logo ten unha gran beleza, está ali para ver por todo o mundo, pero claro, o facela pues, tuvo un custo para o consorcio. Ese crédito ronda, está amortizando o consorcio por todo 16-17 mil euros ao ano. Queda pouca marxe de manobra para investimento nos peares, segundo sinala Llebra Pimentel, uns 4.000 euros anuais, polo que o novo estatus do consorcio pretende servir como unha especie de plataforma para facer cousas en común no conxunto dos 4 concellos ou mancomunar servizos. Ben sexa, pois, unha brigada de prevención de incendios ou de limpezas, ou ben sexa unha conservación para os 4 concellos, en fin, xa a coisa está tan en boga ou de moda, por decirlo de alguna maneira, ou facer cousas en conxunto, pois que serva eso como unha plataforma para ao menos, esos concellos que están aí que podan facer algo en común. Bueno, pois, polo demais, pois entendemos que debedes funcionar por non dun xeito ata de agora democrático, como se estaba facendo, que debe estar dirixido pois, por o alcalde de cada concello que lle corresponda no seu momento, que teña pois, unha asamblea, neste caso, como ata agora, que facía de pleno do consorcio, no cual están incorporados pois, representantes veciñais, neste caso 2, e as decisións pois, discútese a problemática dentro das competencias e do que é posible facer, pois, sirve tamén como se fose unha plataforma de debate para diferentes temas. Teñen esperanza en que o novo estatus sirva para mellorar a xestión dende unha nova visión e unha nova dinámica, segundo apunta o alcalde de Carballedo. Os veciños teñen as súas reivindicacións que trasladan a través do pleno do consorcio, pero as limitacións económicas marcan as actuacións. A localidade conta actualmente cos seus servizos, segundo quere lembrar o alcalde de Carballedo, que foron acadados co paso destes anos e tamén con certos aspectos que, na súa opinión, representan un potencial. Ahora mesmo, nestes momentos, pois, ten unha serie de servicios que eu diría que importantes, non? Ten un centro de saúde propio, ten un polideportivo, ten pois, depuradoras, ten un poboado de Fenosa recentemente reconstruído, onde se está a desenrolar unha labor importante, hoxe cativa, pero bueno, pouco a pouco vai aumentando, se dan clases de inglés, se van a realizar pois, varios tipos de actividades, xa na fecha se está a facer, nos pretendemos que iso sexa algo conxunto, que nos sirva tamén de plataforma, que pode ser importante para toda a comarca, non cabe ningún tipo de dúbida, porque Peares está ben situado para comunicarse con Ourense, está por el Nacional 120 a 20 minutos, para comunicarse con Monforte, con Ferrera de Pantón, se está quizá peor hacia a zona de Chantada e hacia a zona aquí de Carballedo, lógicamente, porque hai que vir polo interior, e son unhas estradas sinuosas de dificultade pois, importante, pero bueno, tocoulle estar aí, ten as súas cousas positivas e outras negativas, evidentemente, pero bueno, nesta temporada, pois, intentouse facer, pois, estimulalo, e eu creo que foi así que se conseguiu todo isto, porque, bueno, a reconstrucción do poado, pois, de momento, xa digo, non se nota excesivamente, ainda que eu creo que sí, xa se nota, se está a notar, pero que pouco a pouco pois, a actividade vai ser crecente e vai a ter influencia moi positiva.